para formular a súa pregunta. Gracias. Cando os orzamentos en materia social están recortados polas súas políticas austericidas, cando a destrución do emprego condea milleiros de persoas no noso país a malvivir, cando en centros de fogares non entra xa ningún ingreso, cando o seu modelo de inclusión é a esmola que comprende a risga, cando un de cada catro nenos e nenas galegos é pobre, vostedes responden. E responden xerando máis desigualdades, responden afondando na fenda da pobreza, dos recortes e da inequidade dos servicios públicos. Responden, ademais, malvendendo a nosa sanidade pública. Vostedes siguen as indicacións europeas, os recortes e privatizacións orquestados pola Troika. As privatizacións aumentan, señorías, a inequidade, non só dicimos nós, o denuncia tamén a Rede Europea contra a privatización e mercantilización da sanidade e da protección social. Sen embargo, para vostedes as medidas neoliberais son máis importantes. Continúan vostedes adiante coas privatizacións de servizos como mantemento de xestión e xestión enerxética dos nosos hospitais e facendo gala da opacidade do seu goberno no pasado pleno, vostedes votaron aquí en contra de proporcionarnos os estudos que avalan ou subsiden esas privatizacións. Cero transparencia e cero democracias a que xa nos teñen acostumadas. Votaron en contra de proporcionar os estudios que avalan as privatizacións sanitarias. A privatización da alta tecnoloxía é unha privatización onde unha multinacional vai dicir aos nosos profesionais que probas pedir e como pedilas. A esterilización, as probas de laboratorio, quizás sexan, ademais, o paso previo para privatizar a totalidade deses laboratorios que xa sabemos hoxe que no novo hospital de Vigo non imos contar cun laboratorio central e un paso previo á privatización como xa se viviu, por exemplo, na Comunidade de Madrid. Hospital que, por certo, tiña que ser entregado mañá, xoves, día 24. Ademais disso, recortes en persoal, tasa de reposición do 10%, escasísima cobertura de baixas e permisos e peche de camas inauditos, xa sabemos, polo menos para Vigo, neste verán. Pero, mentres tanto, a vostedes sigue indo e es ben. E, mentres vostedes democa a nosa sanidade, mentres envía o paro a milleiros e milleiros de sanitarias e sanitarios, permítese seguir aí sentada ocupando ese sillón e incluso despois do seu caso de nepotismo que supuso o ascenso do seu cónxuxe. Porque cunha sentenza do Tribunal Superior de Justiza que di que hai unha clamorosa desviación de poder, a vostede debería selle caer a cara de vergoña e dimitir. Non a Barbera que acesasen, como suxeriu, dimitir. E todo que dixo a vostedes, segue no seu sillón e o seu marido portaron colocalo pois nese posto que tiña antes desa sentencia. Curiosamente, empatado a puntos en todo, salvo no proxecto técnico, curiosamente, o que criticaba a propia sentencia. Se xa non había suficiente escurantismo e dúbida sobre a limpeza do tema, vostedes siguen aposando máis leña o lume e máis desconfianza sobre a súa consellería cun tribunal que contén a